En, o proceso revolucionario continúa, temos unha revolución democrática, antiimperialista, e abrís un camiño de transición ao socialismo, ainda que estamos eh, nun país capitalista, non trocou, non mudou por completo a economía ou o sistema social, e eh, temos a estructura dun estado burgués, pero A burguesía perdeu o control directo á conducción do estado do goberno. A dereita estivo na Asamblea Nacional anteriormente, pero eh, retirouse. e agora participou de novo nas eleccións e eh, conseguiu unha representación parlamentaria minoritaria. Eh? o Partido Socialista Unido de Venezuela e os factores políticos que están co proceso revolucionario teñen unha maioría holgada, pero eh, non lograron eh, os dous tercios necesarios para a aprobación de algunhas leises, por exemplo, de carácter orgánico, como sería a lei orgánica eh, do traballo, que é moi importante. Entón, iso... Eh, presenta complicacións porque a dereita vai a tratar de sabotear, de impedir, de non permitir a continuación da aprobación de leixes eh, eh, progresivas. Non? Eh, bueno, si non embargantes, eh, hai un marxe de posibilidades de continuar avanzando nas transformacións legales e, por suposto, eh, tamén está a movilización dos traballadores e eh, dos sectores populares que están co proceso revolucionario e queren seguir para diante. Foron representativos os resultados da, da oposición antichavista? Pois a oposición antichavista, eh, ainda que quedou en minoría na Asamblea Nacional, eh, conseguiu eh, unha cantidad de votos que non incrementa moito os que xa tiña, sino que nesta oportunidade eh, manifestouse de algún xeito pois un certo cansancio de sectores de, do electorado eh, que, que está co proceso revolucionario. Entón, eh, non houve unha participación eh, tan contundente, tan entusiasta, eh, como en ocasións anteriores. No? ainda que o que estaba en xogo non era a presidencia da República, que iso cambiaría por completo, elevaría a que se volcase o pobo, non? Eh, a Asamblea Nacional como outro tipo de eleccións, non é o que máis eh interesa ao electorado, non? Eh, pero hai que tomalo en conta porque eh levantouse pois unha sinal de alarma e isto mostra unha vulnerabilidade do proceso revolucionario eh, justamente, eh, a ese nivel de o que ten que ver ca estructura do estado burgués e os seus mecanismos porque a loita e a movilización dos traballadores, dos camponeses e eh, dos sectores eh, dos bairros populares eh continua, ¿no? Eh? Avanzando en organización, en reivindicaciones, en as transformacións máis importantes. Eh temos que ter en conta que hai unha constitución en Venezuela. Eh a lei habilitante é unha figura que está na constitución, non sae fora da constitución. Eh a delito pode políticamente argumentar o que sexa, ¿eh? Que el es eh, conseguir unha representación e que non se está tomando en conta ou respetando eh, pero eles non poden argumentar que eso está fora do que está contemplado, establecido na Constitución. De maneira tal que por aí non teñen eh, argumentos. E polo outro, eh, é eh, eh, bastante evidente a actitud eh, de sabotaxe, de conspiración, eh, de búsqueda da estabilización, que eh, é necesario pois que se preserven os intereses eh, dos traballadores e dos sectores populares frente a ese tipo de actitude que non pode eh, estar dependendo o povo e a xestión de goberno de ese tipo de manipulacións, non? Ademais, eh, hai un factor agravante que é es que nos temos agora unha situación de emerxencia polas eh, choivas moi fortes que eh, produciron pois inundacións e cantidad de familias damnificadas que están sin vivenda, que non hai terreos eh, para a construcción e o goberno ten que tomar eh, medidas a, audaces eh, para resolver esos problemas e non pode estar exposto a eses avatares políticos. Un dos problemas fundamentais ten que ver co carácter da revolución bolivariana que se caracterizou como unha revolución pacífica. Eh? eh, pero resulta que o carácter pacífico da revolución non depende eh, exclusivamente do povo revolucionario e eh, da dirección política do proceso, depende tamén da actitude da burguesía e eh, a conducta do imperialismo. Eles xa sabemos que han intentado eh, pola vía violenta, eh, pola presión, eh, derribar ao goberno venezolano. Eh, pero isto eh leva a a discusión sobre o ritmo eh, dos cambios, non? Das transformacións. Eh, hai sectores que teñen unha visión máis eh reformista, de cambios paulatinos, eh máis lentos, e eh, hai outros que pensan ou que pensamos que se si non hai unha aceleración e profundización do proceso revolucionario, o capitalismo vai estragando as conquistas que se van logrando, que se van conseguindo, que non se poden manter no marco do capitalismo de maneira indefinida e que eh, máis cedo ou máis tarde eh, eso vai ter un impacto negativo que o vai aproveitar o imperialismo e a burguesía para acabar coa revolución. Así que é necesario impulsar un programa de transición ao socialismo que eleve a transformacións nun tempo que eh, non permita eh a putrefacción o o eh que se o, o dano do proceso revolucionario. Bueno, non podemos falar dunha definición preelaborada, sino que algo que se está construindo, hai unha idea do que pode ser eh o foi ou debería ser o control obreiro, pero vamos ao que se está facendo na realidade venezolana. Eh, a raíz de especialmente da loita que libraron os traballadores siderúrgicos do metal de Sidor, eh pola nacionalización desa industria, eh a súa contratación colectiva, eh se abriu a posibilidade de, de que esa nacionalización fora con control obreiro. Eso eh tamén foi a inauguración dunha etapa de experiencias de control obreiro en as industrias básicas venezolanas e tamén no sector eléctrico. Aínda que en moitos sectores manufactureros eh, da industria produxeronse eh, accións dos traballadores por empresas eh, eh abandonadas polos, pola patronal e eh, hai empresas ocupadas, recuperadas, etc. que esa tamén foi unha das formas de expresión do control obreiro os traballadores organizando a producción e conducindo as empresas por eles mesmos, no, a súa organización. Oxe, Eh, coa aceptación e o acordo do goberno do presidente Chávez ainda que eh, con moitos retos e contradiccións eh, niveis de, de, esa, de desenrolo desa de realidade temos control obreiro en empresas da corporación venezolana de Guayana a empresas do, do aluminio, a empresa do acero eh, e eh, os traballadores poideron realizar asambleas, congresos, talleres de formación, de discusión, eh elegir aos que podíamos considerar como as directivas provisionais de traballadores ao frente das empresas. Es decir, os presidentes, os equipos de conducción de esas empresas, hoxe en Venezuela, son traballadores, son xente da clase trabajadora. Eh elegidos polos traballadores máis abaixo deles, esos equipos de control obreiro están organizados e, e teñen as súas raíces en, por exemplo, mesas de traballadores ou concellos de traballadores, onde se participan as unidades máis primarias en as áreas de producción. Eh, tamén na industria eléctrica, eh, toda a industria eléctrica nacional hoxe está con unha directiva surgida do movimento obreiro eh, a raíz de unha situación de, de crisis de, da industria eléctrica producto da desinversión que tiña eh, a burguesía no sector e eh, a expansión dos requerimentos e as necesidades máis os problemas climáticos. Eh, esta situación de, de, de crisis foise revertindo paulatinamente ca aplicación do control climático Eh, obreiro. E hai outras empresas que foron nacionalizadas no sector alimentario eh, que están tamén funcionando deste xeito, non? Con distintos niveis, repito, de desenrolo. De, en alguno está máis incipiente, en outros está eh, máis avanzado, pero é eh, unha oportunidade de que a clase traballadora teña unha participación democrática e protagónica concreta na conducción dos asuntos da economía e do Estado a partir das empresas que non excluye a participación comunitaria conxuntamente e, e pola outra banda tamén é o exercicio dunha especie de, de, de contraloría social eh, para combatir eh, os vicios eh, do capitalismo eh, nas empresas para eh, combatir a corrupción para combatir tamén eh, os mecanismos a través dos cuales eh, as, eh, o capital privado e o imperialismo buscaba beneficiarse eh, do patrimonio nacional eh, esto é un experimento moi importante porque de él pode depender eh, o que poidera ser máis adiante a unha participación dos traballadores no control do Estado propiamente dito. Eh, por exemplo, no caso das empresas da Corporación Venezolana de Guayana, eh, que é unha das zonas industriales máis importantes, eh, como decía, do ferro, do aluminio, etc., os traballadores eh, fixeron eh, talleres de, mm, de discusión, eh mesas de traballo, eh diseñaron o que lle chaman Plan Guayana Socialista. Alí establecen cales son os obxectivos, as eh metas, as estrategias a seguir, as formas de organización, eh a comenzar a, a ensayar. Eh estamos nese proceso no que se está eh e implementando, eh bueno, hai Eh, tamén dificultades e retos, porque están sectores burocráticos do aparato do Estado, que non se adaptan, eh, non, non ven cun agrado o desenrolo do control obreiro ou ven como eh, un desplazamento das súas posicións privilexiadas. Tamén hai eh, bellas formas de concepción e de práctica sindical que temen perder eh, privilexios tamén da, da, dese papel de intermediario eh, que con novas formas de organización dos traballadores eh, pois pode cambiar eh, é unha democratización con, con novas formas de organización e de participación e hai sectores sindicais eh, eh tradicionais, se si se quere, que resistense non? Ahora, los resultados concretos, eh, eh, pódese observar, no tiempo que eleva esto, eh, a pesar de las dificultades eh, eh, que, que se presentan, no camino, que hay una tendencia a incremento de producción, que hay una, una tendencia a reducción de los problemas de seguridad laboral, que hay una tendencia a eh, identificar, descubrir. eh, podríamos decir, eh, operacións eh, que foron lesivas para, para o Estado e para os intereses dos traballadores, e eh, que non se permite que se continue, eh, un aforro tamén de recursos, porque podo che poñer un exemplo que me decían os traballadores de Alcasa, non? que eh, unhos estándares internacionais decían que unha celda para a produción do aluminio eh, tiña que eh, eh durar mil días e eh, había que repoñela, cambiala. Eles descubriron que podían durar máis tempo, ca misma calidade, eh, máis que duplicar, e aforraban recursos e non tiñan que estar dependendo das compañías transnacionales desde o punto de vista da tecnoloxía da mesma maneira. Estos son algúns exemplos de que o control hebreiro pode permitir melloras na produción, efectividade, eficiencia, melloras nas condiciones de traballo e as relaciones sociales de producción, pero Eso en medio ao mesmo tempo de conflicto, de desequilibrios, porque eso introduce pois pues, un cambio moi importante que é necesario asimilar. Quero engadir un par de cousas e con eso remato, que por un lado os propios traballadores eh son eh, os primeiros que poden garantir ou garantizar os intereses dos traballadores mesmos, non? No que ten que ver co cumplimento das contratacións colectivas, eh, os salarios, unha das cousas nas que se avanzou eh, de maneira importante é a reducción da tercerización, e da precarización laboral, a incorporación dos traballadores que se encontraban en condiciones de contratos eh, con terceiras empresas, eh, que se foron eh, incorporando na, na planta fixa no, de traballadores eh, mellorando a súa situación, eso é, é moi importante porque é, é calidade de vida e respeto aos dereitos eh, laborais eh, por outro lado que eh, tamén eh, notase a vocación social e comunitaria da actividade das empresas que vai dirixida tamén a que eh, poda espallarse e distribuirse mellor o beneficio na sociedade e na comunidade do entorno así como a contribución que corresponde a, a ao fisco a, nacional eh, para a, E continuar poisis desen, o desenrolo económico e tecnolóxico, pero tamén para as políticas sociales.